Retomamos a tramitación parlamentaria unha vez finalizado todos os trámites e a información pública preceptiva de unha lei importante nesta legislatura, me refiro á lei de inclusión social de Galicia. Remitimos con carácter inmediato á Cámara este texto legislativo e un paso máis no compromiso con aqueles que máis o precisan non dos peores momentos económicos que está a atravesar Galicia. Mais compromiso cuantitativo e máis compromiso cualitativo. Mais compromiso cuantitativo, todas as cuantías que contempla a nova lei de inclusión social son maiores das que se viñan recibindo a toda agora por parte das persoas que teñen dereito a renta e integración social de Galicia. Mais compromiso cualitativo, e así melloranse as inerxias entre os servizos sociais e os servizos de emprego para lograr o antes posible... Unha verdadeira integración social e laboral en este mesmo objetivo arrisga faise por primeira vez compatible con rendas salariais de posibles traballos que podan conquerir no mercado laboral as persoas beneficiarias da renta e Integración Social de Galicia. Suposto que neste momento supoñía unha incompatibilidade.